Rianxo acolle a presentación do libro Baixo as alas de abril, de Xaquín Fernández Leizaga. A Asociación Barbantia celebrou o seu acto mensual coa presentación do libro Baixo as alas de abril, de Xaquín Fernández Leizaga, unha novela ambientada en febreiro de 1989, tras o atentado contra un cuartel da Garda Civil, o comisario Miguel Santos, coñecido por afastarse os métodos empregados pola anterior policía franquista, ocúpase da investigación. O autor da obra recoñeceu que é máis novela negra que policíaca. Quizás ten un componente máis de novela negra, non? Non tanto da novela típica pois dos comenzos do xénero policial, non? Mais cando era unha especie de puzzle que había que construir e onde o asunto era simplemente pois técnico, non? Senón con unha dimensión, digamos, máis social, máis de intentar indagar pois nalgúnas lacras da sociedade, algúns problemas da sociedade, e eu creo que ten esa dimensión máis negra, non? O autor asegurou que non se trata dunha obra con intención política, senón que está construída a partir dun feito político. Eu intentei reflexar tamén o que era a sociedade dese tempo, non? Moi centrada, pois, seguramente en Compostela, basicamente, sí. Compostela, Coruña, non? Digamos, pero sí, a sociedade galega dese tempo, pois, eu intentei reflexala, non? Coas súas tensións, algunhas, non? E coas súas contradicións, non? E o que máis me interesou, digamos, a veces me preguntan, non? Nestos actos, bueno, pero é unha novela política. Non, o sea, parte dun fenómeno de carácter político evidente, non? Que é pois, o uso ou o intento de usar a violencia, non? Dentro do combate político. Pero non ten a intención de ser un análise nin sociolóxico, nin ensayístico, nin nada, non? Sino de intentar facer literatura a partir de aí. Durante o acto, o alcalde de Rianxo agradeceu ao público pola súa presenza e destacou o traballo desenvolto pola Asociación Barbantia. Agradecer a presenza do público deste acto que se fai anualmente dun tempo esta parte dentro dos actos Castelao, que é unha chamada a cultura, a lembrarnos da nosa cultura. Non? Agradecer a Barbantia que sempre teña ben estar connosco, acompañarnos ao que a toda esta gran comarca do Barbanza, neste territorio Barbantia, que permite, pois, coa súa presenza, desenvolver actos culturais en todo este territorio e sempre contar pois, súa mestría na organización. A actividade está enmarcada nos Actos Castelao 2022, nos que colabora a Asociación Barbantia e o Concello de Rianxo.